benvidos a este novo luz do Ateneo. Neste 2020 temos moito que celebrar. Comezamos co bicentenario de Concepción Arenal, pero quédanos moito camiño, porque ademais deses 200 anos do nacemento da gran pensadora do século XIX, cúmprese 100 anos do nacemento de Isaac Díaz Pardo, que lle dá nome por acordo da Asamblea ao Salón de Actos do Ateneo, como recordaredes. Ese salón onde hai unha gran foto súa da autoría de Manolo Blanco que non o lembra sempre que entramos nel. E 100 anos tamén da publicación do primeiro número da revista Nós, unha revista que se publicou en galego entre o ano 1920 e 1936, con contidos literarios, lingüísticos, artísticos, etnográficos, filosóficos e de pensamento político. Unha revista dirixida por Vicente Risco, que procurou colaboracións de fora de Galiza co obxectivo de lle dar unha dimensión europea. Públicase en Ourense, na Coruña, ata chegar a Santiago, na sede da editorial Nós, justamente aí ao lado, non? Ao lado deste edificio no que estamos. Vinculada ao pensamento identitario, pretendía normalizar o uso do idioma e leválo dos usos orais á alta cultura. Mesmo a publicidade era maiormente en galego e pretendeuse tamén que o seu deseño gráfico axudase a conseguir esa dignificación e a crear unha estética xenuinamente galega. E para eso, Risco, que era o seu director, designou a Castelao como responsable artístico. Por lo tanto, eran dous os ámbitos da revista, non? Por unha parte, o descubrimento da identidade galega, introducindo liñas de investigación novas e contribuindo á modernización metodolóxica que afectou fundamentalmente a arqueoloxía, a etnografía, a historia e o pensamento. E por outra, a presentación das ideas novas que aparecían en Europa. E para tal fin exploráronse as culturas europeas que se consideraban máis próximas, non? Como a irlandesa. Irlanda estaba constituíndose en estado independente naquela altura, e a portuguesa, porque en Portugal florecía a lingua galega. Entre as achegas que se realizaron nese momento a través da revista Nós, tedes presente que se traduciu, Otero Pedrallo traduciu parte do Ulises de James Joyce, justamente antes de que se fixera en ninguna outra lingua do Estado español. Por lo tanto, houve momentos brillantes, pasa así de vez en cando hai unha luz, e realmente é como se se iluminara un lugar determinado, non? E nos anos 20 a verdade é que se iluminaron moitas partes do mundo. Moitas partes estaréis pensando aquí, pero tamén podedes pensar en México e podedes pensar en moitos outros sitios onde realmente estaban pasando cousas. Todos os sismos caben en nós. Aí caben os valores tradicionais, como decíamos, e tamén os valores de fora, non? Por lo tanto, esa revista Nós, situada entre as Hermandades da Fala, recollendo todo ese esforzo das Hermandades da Fala e preparándose para recibir a xeración Nós. E nada, deso é do que nos van a falar agora Mercedes e máis Xosé Carlos Sierra. E dixéronme que os presentara con moito cuidado, entón non me queda máis remedio que ser exacta e non pasarme nada. Xosé Carlos Sierra Rodríguez, natural de Pontevedra, formado no Museo de Pontevedra baixo o magisterio de Filgueira Valverde e de Alfredo García Alén, e na Universidade de Santiago, discípulo dos profesores Alonso del Real e Valí Lillana. Estudiou a especialidade de Xeografía e Historia en Compostela, exerceu docencia en Prehistoria e Antropoloxía no Colexio Universitario de Ourense e na Facultade de Xeografía e Historia da Universidade de Santiago. Ocupou as direccións do Museo das Peregrinacións en Santiago e do Museo Etnolóxico en Ribadavia. É membro dos padroados do Museo do Pobo Galego e da Fundación Vicente Risco, tamén do grupo Marcelo Macías de colaboradores do Museo Arqueolóxico de Ourense. É membro da Asociación Galega de Antropoloxía. Isto é xusto o que me pasou el, que quere que diga. Por lo tanto, intento non pasarme nin decir nada fora dese guión. Mercedes Rozas é de Santiago. Historiadora da arte, crítica, recordaredes todos e todas as súas críticas na Voz de Galicia, na última etapa, e comisaria de exposicións. Nos últimos tempos está levando adiante o proxecto Imaginando Compostela, coas exposicións da Casa do Cabildo, dúas exposicións xa, que levaron o nome de A Paisaxe a súa pegada, e tamén unha exposición moi interesante que se chamaba Figurando Lembranzas na Fundación Granel.
estou citando únicamente esas exposicións que todos e todas vimos no último ano, por decirlo de alguma maneira, non? Pero tamén lembramos as persoas que estades aquí, entre outras cousas, porque algúns de nós fixemos co Ateneo unha visita guiada a exposición de rostros de Carlos Maside na Casa do Cabildo, e tamén a outra exposición do sobrinho de Carlos Maside, de Xulio Maside, no Auditorio de Santiago, que era antolóxica, non? Tamén lembramos a de Ramón Sánchez Estalote, o fotógrafo que estaba aí nas Orfas, e que por fin, gracias a Mercedes, podemos coñecer todos e todas nunha magnífica exposición que se realizou no Museo do Pobo Galego e que levaba o título de Memoria dun tempo. Foi coordinadora das exposicións do Xacobeo ao longo dun decenio e tamén foi coordinadora de outra exposición que o Ateneo de Santiago tamén fixo unha viaxe a Ourense para ver, que era a exposición dos suevos en Ourense, que se chamou Intempore Suevorum. Tamén é membro, igual que Sierra, do Padroado do Museo Pobo Galego, e socia do Ateneo de Santiago. Eso de socia do Ateneo de Santiago dá moito gusto decirlo. Así que benvidos os dous ao Ateneo de Santiago. Moitas gracias. Bueno, boa tarde a todos. En primer lugar, como é perfectivo e por outra parte lóxico nestes casos, agradecer a institución que nos convida, o Ateneo de Santiago, por este convite e por esta invitación que nos permite, ou a mí particularmente que non resido en Santiago, estar unha vez máis nesta cidade a que tanto lle debo e coa que estou tan unido por moitos motivos e moitas razóns. Ademais, están entre o público moita xente, amigos, compañeiros que aprecio moito, dos que teño aprendido moito e dos que aprenderei aínda moito, e que moitos deles podían estar precisamente para falar destas cuestións das que vou falar eu aquí hoxe con moita máis autoridade aínda que a modesta autoridade que poda ter eu neste caso. Pero, bueno, dado que fun convidado, pois, lóxicamente, a mellor cortesía é responder a ese convite. O falar do mundo de nós, que podíamos falar do mundo de nós, do grupo nós, da xeración nós, de un conxunto de fenómenos e de persoas que levaron adiante un proxecto que, como se dixo hai un momento aquí, era un proxecto que de alguna maneira viña xa condicionado, viña propulsado, viña contextualizado en gran medida por outra institución de meirande alcance e contido que foi as Irmandades da Fala, e que evidentemente de alguna maneira da que saen moitos das figuras dos persoeiros de nós, aínda que curiosamente os que protagonizan un pouco o liderado, a dirección da revista Nós, do boletín mensual da cultura galega Nós, que así se chamaba formalmente aquela publicación, pois son figuras que se incorporaron ás irmandades e ao galeguismo, ao nacionalismo galego en un momento moi serodio, un momento moi tardío, empezando polo propio Vicente Risco e Otero, que o fixeron moi avanzado xa o ano 17, 1917. Por lo tanto, entre o ano 17, prácticamente o 18, e o ano 20, nestes 2 anos, é onde se configura todo unha idea, todo un programa que leva adiante a conformación dese grupo de persoas na que hai vamos a chamarlle tres guieiros, tres persoeiros de cabeza, o chamado grupo Ourensán de
Risco Otero Pedrallo e Florentino López Codillas, e despois outras figuras relevantes como Lousada Dieguez e o mesmo Castelao. No que se refire ao campo temático do que se deu en chamar a etnografía, a etnoloxía ou a antropoloxía, que de alguma maneira é un dos ámbitos máis relevantes do proxecto Nós, porque de alguna maneira, ao falar dun fenómeno que tanto ten a ver co asunto das identidades, lóxicamente un proxecto como o proxecto no que estaba incluído Nós, que era o proxecto do nacionalismo galego, naturalmente o fenómeno identitario, a cuestión identitaria, tiña que ser doadamente configurado e tiña que ser ese fenómeno debidamente definido e construído. Por lo tanto, a revista Nós ven a ser un pouco a proxección estrictamente, chamaríamos cultural, da que esta expresión, esta palabra sempre é obxecto de discusión, curiosamente, polos antropólogos, pero, para entendermonos, era, digamos, a resposta cultural a unha iniciativa, a unha acción social, ideolóxico e política de moito máis alcance, que era a das Hermandades da Fala, que xa tiñan o seu propio órgano de expresión, o seu voceiro xeralista, que sería a nosa terra, e Nós, de alguma maneira, ven a asumir a parcela máis intelectual, entre aspas, a parcela máis elitista dentro do que sería a configuración desta estrategia. Pero, tanto as figuras que van a aportar as súas asignaturas, que van a redactar os seus traballos para a revista Nós, como moitas das persoas con moita responsabilidade no ámbito das Hermandades da Fala e con sinatura frecuente en a nosa terra, caso de Antón Villar Ponte, pois terán, digamos, un papel relevante na propia publicación, na propia revista Nós. No que afecta ao campo da etnografía, podemos dividir ou parcelar, en certa maneira, o mundo dese campo, do campo etnoantropolóxico, os estudos de etnografía, folclore e etnoloxía, na revista Nós, en dous ámbitos fundamentalmente. O que sería o ámbito que preocupaba abondo a todos os seus componentes e a todos os seus autores, o ámbito documental, é dicir, toda a disciplina precisa construir un corpus documental sobre o que operar para definir, delimitar, establecer o seu obxecto de estudo, o seu campo de análise e, polo tanto, necesita incorporar información, incorporar datos, incorporar feitos, incorporar fenómenos. E, evidentemente, esa parcela que non nace no ámbito da revista Nós, xa hai unha tradición longa, prolongada, anterior no país, en que desde a creación, a iniciativa da Condesa Pardo Bazán, na Coruña, no ano 1873, da Sociedade del Folclore Gallego, en que xa hai esa preocupación documental de recoller datos sobre usos, costumes, comportamentos, valores, ideas, actitudes das camadas populares da poboación do mundo rural, do mundo labrego, fundamentalmente o máis representativo demográficamente do país neses momentos. Desde ese momento ata que Nós abre unha sección fixa,
casi fixa, porque dos 144 números que saca a revista nestes 15 anos completos, 16 anos, 1920, 1935, dado que o último é unha entrega semestral de 6 números de xullo a decembro de 1935, pois no 62-63% dos números aparece esta sección fixa denominada Arquivo Filolóxico Etnográfico de Galicia, donde, baixo a dirección de Vicente Risco, que é o que está detrás desa sección, como está detrás de toda a revista, porque o seu director, van a buscar información, sobre todo, no mundo da cultura popular, pero desde a perspectiva do que despois chamaría folclore, non despois, do que despois entenderían por folclore, inda que a palabra folclore ven do século XIX. E, basicamente, aqueles aspectos que hoxe actualmente a antropoloxía chama antropoloxía simbólica ou antropoloxía ideacional, máis que nada aspectos do que se chamaría hoxe eso que eu, digamos, do que eu discrepo moito, que é esa noción de patrimonio inmaterial da UNESCO, que me parece francamente, ou cando menos, moi discutible. Pois, bueno, ese patrimonio inmaterial, evidentemente, o que baixo a dirección de Risco se fai neste apartado de Arquivo Filolóxico Etnográfico de Galicia por parte da revista Nós, desde temas como os contos, os ditos, os esconxuros, aspectos do que chaman eles supersticións, aspectos da creencia máxico-religiosa, o tema da propia religión, o tema da medicina popular, etc. Todos os aspectos son recollidos en pequenas apuntes, en pequenas notas, que non responden á noción de cuestionario, de enquisa, senón de aportacións de notas por parte de moitos colaboradores. Aí colaboran Bouzabrei, colabora Noriega Valera, colabora hasta Enrique Peinador Lines, o empresario ligado a, como todos sabemos, aos balnearios de Mondariz. Colaboran moitos autores, pero todos baixo, digamos, a supervisión de Vicente Risco, que en todas esas entregas que se van facendo en esas anotacións e apuntamentos, el ven a pé en nota ao pé desa sección, ou ven en comentarios adicionais, fai o seu comentario, establece o seu magisterio para tratar de interpretar ou propoñer propostas ou interpretacións daquelas anotacións que estes coladores suministran e que asinan eso. Este é unha parte moi importante deste traballo, porque ese traballo despois se realiza todo a partir do ano 28, dado que Vicente Risco era catedrático na Escola Normal de Ourense, implica o alumnado nesta tarefa, e moitos dos alumnos suministranlle sobre un cuestionario que el lles facilita, suministranlle información para despois aparecer reflectida, aparecer publicada nesta sección da revista Nós. E iso logra, ao cabo destes 16 anos, un volumen de información relevante que vai a permitir que, a medida que se pon en marcha outra institución paralela, somente 3 anos máis nova, que é o Seminario de Estudos Galegos, que sería a resposta, vamos a chamarlle académica, a resposta máis cultural, xenérica, intelectual, aberta de Nós, que o Seminario de Estudos Galegos, que se organiza ao redor da Universidade de Santiago, coa colaboración de profesores e alumnos significados da institución, pois a sección de etnografía do Seminario de Estudos Galegos
vai se nutrir precisamente dos traballos que se van configurando, sobre todo a partir do ano 26 e 27, das aportacións que se fan para a propia revista Nós. Pois ben, eso por unha banda, a parte documental. Pero depois a revista Nós o que ten de relevante é que vai a configurar, digamos, a concepción de tres dimensións fundamentais para os propósitos do nacionalismo cultural galego, que eran, por unha parte, nutrir de marcadores identitarios ao proxecto, por outra banda, configurar unha concepción sobre a sociedade galega e sobre a historia da sociedade galega que tivese unha mínima arquitectura mínimamente organizada e arquitrabada, e despois, digamos, que servira todo ese elemento de cosmovisión para interpretar un país, para poder que tivera un valor hermenéutico, un valor interpretativo para comprender o país. E en ese aspecto, moitos dos traballos que hai en Nós, que non son traballos estrictamente redactados con intencionalidade etnográfica, si son realmente campos de reflexión con potencialidade enormemente rica no aspecto antropolóxico para esa cosmovisión, para esa interpretación, para esa visión. E falo de traballos de Villar Ponte, de traballos de Vicente Risco, de Otero, tendo en conta que parte desa cosmovisión reside en outorgarlle un valor fundamental á paisaxe, á natureza, á terra, como elemento que vertebra o comportamento dos homes e condiciona históricamente a súa singularidade, a súa particularidade cultural. Naturalmente os aspectos de xeográficos son importantes. Por tanto, Otero, tanto un traballo que se chama Encón la aldea, como un traballo que fala dos xeógrafos e antropólogos alemáns que siguen a escola de antropoxeógrafo chamado Ratzel, no que hai, digamos, que lanza unha especie de determinismo xeográfico sobre a realidade social, sobre o comportamento dos individuos nun espazo, nun territorio dado. Pois ben, eses traballos de Otero, de Risco, o sentimento da terra na raza galega, ese traballo fulcral que sai nos primeiros números de Nós, digamos, establece e esa cosmovisión no cual natureza e paisaxe, historia e suxeitos desa historia cobran o protagonismo dese relato. E eses suxeitos desa historia van a ser fundamentalmente dous. Un suxeito pasado, aquel que, digamos, que se implica ou que se encontra con esta terra, establecendo unha relación dialóxica de compenetración con ela, serían para eles, en ese esquema, o mundo céltico, que toman de autores previos, todos os precursores e do Rexurdimento. Basicamente, Murguía é un elemento tutelar nesta cosmovisión ao que se acude reiteradamente. O tema do celtismo, hoxe tan en debate, por outra parte, con toda a lógica, pero daquela era ese o suxeito histórico da historia pasada, da historia antigua, e despois ese suxeito anterior tiña que ter un suxeito presente, e ese suxeito presente era aquel que podía ser depositario dunha xenealoxía e dunha tradición que, en boa medida, acollese e representase e simbolizase, digamos, ese pasado que parte do mundo céltico, castrexo, o celto romano,
ata o mundo medieval, donde realmente ese mundo medieval para eles, Otero isto o elabora moi ben, digamos, ven a ser, digamos, a reinvención de alguna maneira dese mundo antigo, e esa realidade actual que é a depositaria desa tradición, desos costumes, deses hábitos que cambian e mudan pouco na súa interpretación, que permanecen, que reproducen, que rexistran, que de alguna forma, digamos, preservan ao largo dos tempos un xeito de ser, un xeito de comunión con esa terra, a sociedade rural, o campesiñado. O campesiñado vai ser ese suxeito histórico que nunha sociedade que daquela era maioritariamente rural, onde nas vilas hai un componente demográficamente falando moito máis reducido, pois ese suxeito histórico é o suxeito que representa o presente e que é o que reproduce na interpretación que eles fan eses elementos do pasado. De alguna maneira, hai un elemento antropolóxicamente falando desde a perspectiva de hoxe enormemente interesante na cosmovisión destes autores, sobre todo en Risco, en Otero, tamén en Cuevillas, en que Cuevillas vai a ser o que lle vai a fornecer a información empírica, arqueolóxica, para que eses celtas idealizados, evidentemente, teñan un soporte documentado. Pero Risco, fundamentalmente, que son persoas procedentes da cidade, que teñen un pasado hasta o ano 17 vinculados a revistas como La Centuria, donde renegan daquilo que reivindicarán despois, donde evidentemente non escriben en galego, donde realmente establecen unha especie de galanteo co esoterismo, coa neosofía, con teorías evidentemente idealizadas, que nada moi ligadas ao novecentismo, que nada teñen que ver con esa outra tradición que van a intentar recuperar despois. Pois estes homes, maioritariamente homes, novos, relativamente novos, xa estamos falando de que xa están nos 30 e bastantes anos cando acontece eso, pois que son homes de cidade, que son persoas de vila, pero sobre todo de cidade, digamos, van a facer o que fai todo antropólogo, que buscar un outro sobre o que operar e ao que interpretar. Entón, ese outro, para un urbanita, evidentemente, o campesiñado. Un outro, neste caso, próximo. Non é un outro alonxado, non é o pobo africano ou americano que recorremos miles de kilómetros para atopar, para encaderar e para definir ao xeito dun Levi-Strauss. É un outro próximo, un outro do que familiar, do que incluso temos xenealóxicamente procedencia, porque en 2 ou 3 xeracións atopámonos enraizados nese outro, pero un outro nebulosamente esquecido, e hai un reencontro, e ese reencontro construye ese outro de tal maneira que ese outro se lle atribúe a representación da totalidade da sociedade e da totalidade do país, e eles identifícanse con ese outro non somente para estudialo, documentalo e interpretalo, senón para reivindicalo. E esa reivindicación, que é o factor máis ideolóxico político desta secuencia, é o que realmente se opera en moitos destes traballos de nós, todos os traballos de Villarponte, de Risco, de Otero, de Cuevillas tamén, en menor medida, de Ramón Martínez López, de Boufabrei, etcétera, etcétera. Por eso, ese enlace entre o presente e o pasado
é o que lle dá sentido aos estudios folclóricos, porque o folclore, que é o saber popular, que por ser un saber popular está sometido a transformacións, a mudanzas, a cambios moito máis lentos e moito menos acelerados que outro tipo de transformacións, evidentemente, o folclore, digamos, lévanos ao reencontro con ese pasado. Por iso, incluso os traballos arqueolóxicos que se fan en nós e que despois se van facer no Seminario de Estudos Galegos, basicamente os traballos de Bouzabré e de López Cuevillas, todos eles, ou casi todos, levan digamos, un título xenérico previo que é Estudo Arqueolóxico Folclórico de alguma maneira, cando se desplazan a un lugar para facer un estudo arqueolóxico, tamén tratan de recuperar aquelo que a tradición oral, que a fonte oral transmite relativo a ese entorno e incluso a ese xacemento, e que para eles sería unha especie de sustrato, como un sustrato arqueolóxico, un sustrato cultural que estaba aí agochado, pero que aínda existe no consciente colectivo, no subconsciente colectivo da sociedade presente. Por iso, eles, digamos, interesanse moito en que unha figura como Viqueira, San Vicente Viqueira, unha cabeza moi brillante, que morreu moi novo, aos 38 anos, formado en Alemania, un discípulo de Husserl, é dicir, que unha trayectoria moi potente, se implique, e o logran, con eles, porque Viqueira, digamos, tiña certos enlaces coas teorías da psicología colectiva de Wilhelm Wundt, un alemán que plantexa este esquema e que, digamos, promulga unhas ideas en relación a que os comportamentos individuais dos individuos están sometidos a unhos parámetros partillados por todos eles, e ese compartir histórico de varias xeracións en uns presupostos comuns de usos, de costumes, de lendas. A literatura oral é fundamental para eles, pois é unha das grandes propostas teóricas de Wilhelm Wundt. Pois todo ese elemento vais articulando ata ofrecer unha cosmovisión, unha visión de conxunto dunha sociedade que evidentemente está condicionada, se non determinada, pola historia, pola naturaleza e ao mesmo tempo tamén pola identificación que os membros desa sociedade, os protagonistas desa sociedade, os suxeitos etnográficos desa sociedade son, de alguma forma, os herdeiros indiscutidos dos suxeitos históricos que nos levan ao mundo barroco, ao mundo medieval e ao mundo antigo nunha secuencia sin solución de continuidade discernible, ainda que evidentemente isto pode ser. E esta é a gran aportación das xentes de nós e do seminario. Evidentemente, xa finalizo, evidentemente, desde a perspectiva de hoxe, moitos deses pressupostos, incluso as teorías nas que se apoyaban para fundamentar todo isto, é doado de compartir desde unha perspectiva crítica de hoxe, porque de alguma maneira, digamos, eles basaban todo isto nos planteamentos que se nutrían de filosofías irracionalistas, no de filosofías en que realmente o logos era o axente, digamos, que permitía establecer os argumentos máis solventes. Entón, evidentemente, todo o esquema de nós, desde esta perspectiva de hoxe, é discutible e é discutido. Pero hai unha parte importante que nos pode interesar desde unha perspectiva de valor de hoxe, é a capacidade
de un colectivo relativamente reducido para construir un modelo de interpretación de país, independentemente de que ese modelo sexa un modelo discutible ou que ese modelo non sexa asumible nin aceptable para nós. Pero, sobre todo, porque evidentemente se eles tivesen a experiencia vital de hoxe, dirían que esa sociedade, ese suxeito histórico depositado nun campeseñado parcelario, eso, digamos, está hoxe non na nube de internet, senón que está na nube da historia presente. É dicir, eso esfarelouse totalmente. E entón, evidentemente, terían, lóxicamente, que arbitrar outro código interpretativo para comprender o mundo de hoxe. Pero sí é importante como hai un esforzo en base a unha pulsión ideolóxica potente de interpretar un país para facelo comprensible e para facelo viable cos vimios que tiñan a man. É dicir, que o cesto non nos vale, pero sí o dispositivo de trenzar vimios e biortos en esta comprensión que eles fixeron é algo interesante. Por iso, a chegármonos as xentes de nós e do seminario e a chegarmos a todo o entramado, o tremiñado mediante o cual eles construíron este complexo esquema, é enormemente interesante e debemos revisitar de cote, porque fornece moitos aspectos, no aspecto, vamos a chamarlle de método, máis que de teoría ou de contido, que evidentemente hoxe, na Galicia presente, é didácticamente interesante e moralmente exemplar desde esa perspectiva. Bueno, nada máis, perdón, e gracias. Bueno, boa tarde. Primeiro, decir que é un privilexio, que estou contentísima de compartir mesa con dous vos amigos, Pilar e Xosé Carlos, e darlle as gracias ao Ateneo por a invitación de novo a estar hoxe aquí. Ben, vou apurar un pouquiño porque vou a poñer unhas diapositivas, porque arte sin diapositivas ou sin imaxes parece que non se comprende ben, ou que queda un pouco coxo. Cando a revista Non sae á rúa, en outubro de 1920, persiste en Galicia, desde inicios do século XX, un contexto complexo, artísticamente falando, que se move entre a herdanza recibida e as ansias de renovación. Era unha situación de certa dicotomía estética. Había artistas, sempre homes, desgraciadamente, na revista, que defendían a continuidade da tradición coas pegadas regionalistas e aqueles outros que, aínda que ás veces con certa timidez, desexaban achegarse á vanguarda, á nova modernidade. Os contidos ideolóxicos cos que se relaciona esta xeración son referentes, e ao dixo Xosé Carlos, e imprescindibles para os responsables da publicación. As Irmandades da Fala, a Nosa Terra como medio, a parte de nós, e o Seminario de Estudos Galegos a partir de 1923. Todos eles son componentes significativos que recollen apegos como saúde, raza, enxeberismo e terra, elementos que se van a ver tamén na estética de nós. Desde o primeiro número de nós avísase do roteiro previsto, adiantado xa por Castelao nunha conferencia que pronunciara na Coruña un ano antes nunha exposición de Imeldo Corral, e que decía que a búsqueda, que o importante era a búsqueda dun arte que, sendo regional, poidera conquerir universalidade, é dicir, partir do local para chegar ao universal. É precisamente Castelao, o director artístico da publicación,
o que vai ter unha marcada influencia nas decisións formais relativas á estética da publicación. Por este importante papel é relevante deterse en aspectos da súa propia biografía que axudan a comprender a liña que mantuvo a publicación durante os 15 anos de vida. A súa formación artística fornecíase a través de 3 vieiros. Primeiro, do intercambio de información nos faladoiros que os intelectuais da época mantiñan en Santiago, en Pontevedra e Ourense, onde intercambiaban información. Segundo, de publicacións que chegaban ou se editaban entón en Galicia. Imos nombrar algunha: Alfar, Cristal, A Nosa Terra, Ronsel, El Pueblo Gallego, Resol, Yunque, Prometeo, que era unha publicación que dirixía Gómez de la Serna en Madrid, e é importante porque Gómez de la Serna tiña unha tertulia no Café Pombo a que con frecuencia asistía Vicente Risco. Nueva España, Revista de Occidente, tamén importante porque nos anos 20, no ano 1927, publicouse o manifiesto de Fran Roch, que é importante para a estética do momento. En fin, tamén é sabido que Castelao coleccionaba a revista alemá Simplicissimus. Esta unha revista semanal satírica escrita en alemán, fundada por Albert Langen en abril de 1896 e que se publicou hasta 1967, en a que colaboraba, entre outros, o caricaturista alemán George Grosz, vinculado primeiro ao dadaísmo e despois á nova obxectividade. Tamén recibía Castelao de París, L'Art e Les Artistes, Boletín da Vida Artística e outras publicacións vinculadas, por exemplo, ao teatro. Tamén coleccionaba a revista francesa L'Assiette Aubert, unha revista satírica ilustrada de tirada semanal publicada entre 1901 e 1912, coa que, nos conta María Esther Rodríguez na biografía de Carlos Maside, agasallou a Carlos Maside con algúns dos seus números. Pode ser que tamén coñecera esta revista, Le Témoin, unha revista francesa financiada por a ex-muller de Langen, é dicir, a ex-muller do director de Simplicissimus, en a que publica o gran caricaturista e grabador Lionel Feininger, un xermano americano moi vinculado a Bauhaus. Non sabemos se Castelao coñecía a revista porque nas publicacións nas que me documentei non aparece, pero o certo é que o autorretrato integrado en Cousas da Vida ten unha feliz coincidencia co debuxo de 1906 do autor xermano americano. Ben, aparte dos faladoiros e das publicacións, están tamén as viaxes. Castelao realiza unha viaxe de 9 meses por Europa en 1921 grazas a unha bolsa da Xunta de Ampliación de Estudios. Vai ter importancia. Deixa unhas notas escritas nun diario que se publicará posteriormente á súa morte, pero ao que hai que acudir para entender as súas filias e as súas fobias no terreo da arte. Con que se atopa Castelao en Francia, en Bélxica e en Alemania? Desde 1905, a arte en Europa narrábase en exposicións e en publicacións que divulgaban o afán de renovación por parte de poetas e artistas. O contexto co que se atopa o intelectual galego é o de manifestos e ismos cun certo camiño andado, tan significativos como o do expresionismo alemán de Kirchner, o cubismo afirmado por Braque ou Picasso e ratificado por Apollinaire, o futurismo de Marinetti, un manifesto dadaísta rubricado por Tristan Tzara, o da Bauhaus firmado por Gropius. Había tamén creadores extraviados en pleno xiro da súa carreira nunha volta ao orden despois do abatemento emocional que supuxo o impacto da Guerra do 14. Entre eles estaba Dis, estaba Grosz, estaba de Chirico ou estaba Ubaldo Opi. Curiosamente, cando se atopa con un desnudo de Ubaldo Opi,
esta é a afirmación de Castelao. Un dos primeiros casos que viron os meus ollos foi unha muller en coira, coas pernas abertas e sentada nunha cadeira, testas gordas, ventre garde. Era unha cousa tan arrepiante, tan inmoral, que me fixo decir, vela aí, a nai do pintor. Realmente unha descripción subxectiva e pouco edificante que vamos a ver ao largo de todo o diario de 1921 que se repite con frecuencia. Castelao móstrase escéptico en moitos aspectos relacionados coa arte contemporánea, estamos falando, chegando mesmo a crítica de autores como Rodin ou Picasso. Do Malaviña atrévese a afirmar que non sabe debuxar. Máis tarde defenderá o cubismo nun artigo publicado en Nós, pero no diario, que hai que decir que son notas recollidas espontaneamente a medida que vai vendo as exposicións, en fin, fala con toda sinceridade. Entende os movimentos como extravagantes e justifica as excentricidades do cubismo ou do dadaísmo como tolerías novas. Posteriormente matizará e dulcificará un pouco estas opinións. Por exemplo, no artigo escrito no número 11 de Nós, un ano despois, dirá que pouco a pouco cambiará a valoración de algunhas daquelas espontáneas reflexións, ao mesmo tempo que manterá outras, como a súa admiración por a arte rusa, da que decátase que ten un pulo francamente nacionalista. Os eloxios que lle fai a arte que se atopa en Europa en 1921 dedícallos á arte clásica, desde Bruegel a Rembrandt, aínda que tamén mostra interés por o posimpresionismo, o impresionismo, Whistler, Manet, Monet ou Pissarro. Con todo, o relato da viaxe de 9 meses por Europa reflicte, en certa medida, as carencias de coñecemento en canto ás vanguardas de Castelao e expresa que naquela dicotomía entre a tradición e a modernidade o intelectual galego toma partido pola primeira. Ben, a publicación, a revista, ten evidentemente un lado estético importante que hai que destacar. Hai unha historiadora da arte que é María Victoria Carballo Calero que profundizou no tema nos anos 80. Hai outros autores como Xosé Luís Axeitos, Miguel Anxo Seixas na última biografía que saliu a primeira parte de Castelao, ou incluso ir aos documentos propios de Castelao nunha edición de Monteagudo que de viva voz Castelao, conferencias e discursos, fálanos moito desa estética de Nós, non? Ben, desde o número 1 da publicación deféndese por riba de todo o sentimento da terra e da raza, e o instrumento para dar vida á imaxinería patria será o debuxo. Isto apreciase moi ben na portada número 10. Bueno, isto apreciase justamente moi ben na portada número 10, da que Valentín Paz Andrade comenta: Castelao compuxo unha obra mestre do xénero. As letras rotulares centran a plana. No espazo que a rodea desenvolvese unha sinfonía barroca. Nesta etapa, o autor integra toda unha personificación identitaria coa figura do Santo Grial, obxetos vinculados ao traballo da terra e do mar, un home tocando corno e outro a gaita, e ata un capitel inspirado na arquitectura románica con dous monstros humanos afrontados aos que ameazan devorar serpes fantásticas que entrecruzan os seus corpos. No interior da revista hai distintas liñas de traballo. Vale. A corrente máis habitual será o que eu digo que se chama o realismo social. Artistas nados a finais do XIX que contan en 1920 cunha idade que ronda os 30 anos de idade e moi comprometidos políticamente. Neste terreo, artistas como Castelao ou Camilo Díaz Valiño propoñen abertamente a militancia conxunta da política e da arte. Estilísticamente utilizan a figuración como medio para divulgar as súas ideas sociais e políticas. Con esa orientación
de recurrir a motivos da terra, atópanse estas ilustracións. Castelao fai a Roda de San Xoán, que é o primeiro debuxo que se publica na revista no número 1 e que Castelao leva directamente a Vicente Risco Ourense. Díaz Valiño, estou intentando cortar un pouco, Díaz Valiño presenta a figura do mestre Mateo do Pórtico da Gloria no número 139 e Xurxo Lorenzo, irmán de Xaquín Lorenzo, debuxa o xogador de porca. Xogábase cun pau e con unha bola de madeira. Destes dous irmáns, de Xaquín e de Xurxo, ten un bo traballo Carlos García Martínez, o anterior director do Museo do Pobo, na revista Adra. Ben, a defensa de elementos propios, de formas asociadas á escultura, arquitectura, cerámica, é dicir, do patrimonio, da tradición, da cultura, forman parte da obra destes autores, e máis concretamente de Castelao, e acaban sendo interpretación en viñetas, colofóns e letras capitais como estas, así como nos debuxos das portadas. A imaxe dun dolmen, a Cruz de Santiago ou a Concha dos Peregrinos, os pretextos, os temas, os motivos composteláns serán unha constante na revista. Han ser temas recorrentes ao longo dos distintos números. En ocasións, o ilustrador utiliza a alegoría, colocada de maneira suxestiva e sinóptica, para intencionadamente reiterar cuestións de tipo ideolóxico. A representación da man que tañe a campá, por exemplo, é unha chamada ao resurdimento de Galicia e será utilizada en diversas variantes ata o final da revista. Tamén a utilizará Castelao no libro de Cabanillas da Terra Asoballada. A decoración de cenefas e letras acométense con rexistros modernistas na utilización de motivos vexetais e gusto polas liñas curvas. As representacións son variadas e responden a esa idea de atar cabos coa arte que desde principios de século se impuxera en Francia, en Bélxica ou en Cataluña. O modernismo floral e publicitario, o Art Nouveau, armonizaba nunha simbiosis editorial tanto na revista como nos suplementos da mesma coa imaxe máis costumbrista dos motivos autóctonos. Ben, esta sería, por unha banda, unha liña de actuación. Por outra banda, estaría a colaboración dos que nacen ao redor de 1900, artistas que van a impulsar unha nova lectura da arte en Galicia. Son tamén creadores cun compromiso político de esquerdas, non sempre necesariamente nacionalista, hai uns vencellados ao Partido Galeguista, pero hai outros ao universalismo anarquista, ao Partido Republicano, etc. Estéticamente, neste grupo, existen dúas liñas de actuación. Por unha banda, estarían Baside, este é o famoso, máis coñecido retrato de Castelao feito por el. Estaría Baside, Seoane e Colmeiro, os novos. Pertencen ao que se denomina realismo renovador. Conectaron coas correntes europeas o posimpresionismo, o expresionismo alemán, o cubismo, pero sen marxinar os motivos da ollada autóctona. Para eles, a vanguarda europea, tamén a vanguarda madrileña, moitos deles asistían ás tertulias de la Granja de Lenar, eran sinónimo non só de ruptura coa tradición, sino que significaban os ismos, as correntes europeas á liberdade. Os seus medios de expresión foron Galicia e el pueblo gallego. Puntualmente tamén traballaron en nós, colaboraron en nós. Colmeiro foi o máis prolífico, porque sustituíu a Castelao no número 69 nas viñetas e nos colofóns. Este é unha obra de Seoane, preciosísima, e isto é Colmeiro, vale? Ben, e a terceira liña, que sería a segunda dos máis novos, sería o que eu chamo avanzada artística.
unha xeración próxima á innovación das vanguardas europeas, do orfismo de Delaunay ou do grafismo pictórico de Paul Klee. Están moi vinculados a Berlín, a París, viaxan continuamente, tamén a residencia de estudiantes en Madrid. Son as excepcións na revista, son perlas contadas. Estarían Fernández Mazas, que é escritor e ilustrador, perteneceu ás misións pedagóxicas, colaborador nas revistas del Pou, como Granel, como El Combatiente Rojo, de ideología anarquista, como a revista de Umbral, foi encarcelado, morre en Castro Caldelas, e este ano dedícaselle, por certo, o ano da ilustración a él. Ben, estaría Fernández Mazas con esta obra, O Arco da Vella, que é un alcume que se coñece a Mazas, que publicou no número 14. Estaría Cebreiro, que foi un caricaturista que traballou en A Nosa Terra, foi director artístico de Ronsel, perteneceu ás Irmandades da Fala. En 1922 publica con Manuel Antonio o Manifesto máis alá. Como Carlos Maside padecerá o exilio interior. Está Luis Uici, un madrileño que vivía na Coruña, que tiña unha sastrería. Curiosamente na revista Nos aparece a publicidade da súa sastrería. Colabora con Alfar, con La Zarpa, con Izquierda Republicana e é asesinado na guerra. Manolo Méndez, que é de Ourense, alumno de Castelao, ilustrou libros de Cabanillas. Ben, esta sería a terceira corriente, digamos, de diseño. Rechazan todos eles formal e abertamente a anécdota, combaten a tradición cos instrumentos da propia vanguarda, abordando a colaboración na revista como un xeito máis de diferencia. En fin, xa para rematar, porque vexo que xa son as 9, a revista ao largo de distintos números publica tamén artigos sobre arte. Simplemente, por exemplo, Fernández del Riego fai unha aproximación a un índice de artistas galegos en varios números. Maside fala de Colmeiro, Castelao fala de Imeldo Corral. Ben, a publicación é importante estéticamente, fundamentalmente por o diverso abano de estéticas que recolle e a confluencia de autores de distintas xeracións que colaboran con ela. Nada máis, gracias.